¿A qué es que ten fama de honrados na vila? Roubáronme tanta brancura que eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día. A roupa de cote puñeron mentiras. Nin pedra deixaron en donde eu vivira. Sin lar, sin abrigo, morei nas cortiñas. O raso cas lebres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería. Morreron, morreron ca fame que tiña. Quedei deshonrada. Murcháronme a vida. Fixéronme un leito de toxos e silvas. E en tanto, os raposos de sangre maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvádeme, ou xueces, berrei. Tolería. De min se mofaron. Vendeume a xusticia. Bon Dios, axudaime, berrei, berrei inda. Tan alto que estaba, bon Dios non mo oíra. Estonces, cal loba doente ou ferida, dun salto con rabia pillei a fouciña. Rondei pase niño, ne a serva sentín, e a lúa escondíase. E a fera dormía cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma e as mans estendidas dun golpe, dun sollo, deixeinos sin vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E estonces... Estonces cumpreuse a xusticia. Eu neles e as leixes na man que os ferira.